as persoas, as entidades, os servicios que deseñan servizos digitais non os deseñan para todos. Os deseñan para os normais. En cambio, eses mesmos servizos para persoas con discapacidade, con diversidade funcional, resulta que non son accesibles. É inxusto, non ten sentido. Ano 1492, creo que era, Colón descubre América. 2 anos máis tarde, collemos ese número. Real Decreto 1494, fácil de lembrar. Ano 2007. É un Real Decreto no que o Estado fixa a obrigatoriedade de que todas as entidades que deseñen produtos, entre eles, sobre todo os servizos web, teñen que ser accesibles. Hai unha norma, hai uns criterios, hai unhas pautas, tardamos 10 minutos en facer as pescudas necesarias e documentarnos axeitadamente para podelo facer. Ben, neste momento, o 95%, e ao mellor estou sendo xeneroso, dos sitios web, incluídas as universidades, as administracións públicas, etc., non son accesibles, non cumplen os criterios para a accesibilidade que están estipulados neste Real Decreto. Ao mellor si o cumple a páxina principal, para poder sair do embate. Pero afondas un pouco máis nas páxinas secundarias e aquelo estropease. Cando falas coas persoas responsables, empezan a dicir é que é moi caro, é que ahora non me poño a revisar eso, é que non teño tempo. Un último apunte, para que non todo sexa negativo. Fai poucos anos, aquí cerca desta universidade, inaugurouse un hotel. Ten un corredor bastante longo antes de chegar á recepción, con un pequeno desnivel. Por aquelo da accesibilidade e de contemplar todas as opcións, dividiron o corredor metade esquerda cunha rampa moi suave, metade dereita 2 escalóns. De vez en cando gústame ir por ali, aínda que me ven con unha pinta un pouco extraña, porque as escaleiras están brillantes, están de estrena, non se tocaron. A rampa está totalmente desgastadiña, porque ao final todo o mundo vai por esa rampa, porque deseñouse de xeito accesible. Creo que cando nos demos conta de que ao facer os deseños accesibles non estamos repercutindo só nunha, o que chamamos ou creemos minoría, senón que estamos facendo unha mellora xeralizada a toda a poboación humana, creo que nos daremos conta de que sí, de que ese chip o temos que cambiar.